A nova área de lecer do Parque de Rosalía de Castrona, contorna do Paseo de Rafael Areses, está máis próxima de converterse nunha realidade. As obras da zona de xogos tradicionais entran xa na súa fase final, nun espazo que xa preside o Gran Castelo. Comezamos hai un par de semanas coa obra do Parque Infantil Tradicional, aínda que diferente ao resto dos que temos na cidade, con ese gran castelo de madeira que chega case ata os 10 metros de altura e que será un elemento singular, sin duda, nas zonas de ocio de Pontevedra. O seguinte paso será abordar a construción da nova zona de xogos de auga, a primeira coa que contará Pontevedra. Ocupará unha superficie de 225 metros cadrados na que se instalarán chorros, difusores e elementos pensados para as familias e nenos de todas as idades. A priori parece que podemos garantir que se manteñen os prazos de execución previstos e que, por tanto, hacia os finais do mes de abril, primeira semana do mes de maio, podería estar a obra rematada, se o tempo o permite e si ven segundo o previsto. A intervención conta cun orzamento de case 310.000 euros e enmárcase na estrategia de renaturalización de ríos e espazos naturais e loita contra o cambio climático Pontevedra Flúe.